Crear unha industria leiteira sustentable na que se aforre auga e enerxía. Este é o principal obxectivo do proxecto europeo SusMilk, en que participan tres empresas leiteiras galegas. Hoxe imos a unha delas, a queixería Queizúar, que está a probar a eficiencia da enerxía termosolar e da biomasa nas súas instalacións. Hai anos que nesta queixería de Touro buscan solucións para aforrar na conta do gasoil e ser máis sostibles. Por iso, non dubidaron cando a Fundación Empresa Universidade Galega, FEUGA, lles propuxo ser un dos 21 socios do proxecto europeo SusMilk. Unha empresa tecnolóxica austríaca instaloulles no teito da queixería estas placas solares, que transforman a radiación solar en auga quente e climatización para as súas instalacións. A máis, esta tecnoloxía está apoiada cunha caldeira de biomasa que entra en funcionamento no caso de que a radiación solar non sexa suficiente. Nós sabemos que hai aforro porque, por exemplo, nos bons días de verán prácticamente non tuvo que arrancar a caldeira de peles, porque a pesar de que non fai sol todo o día, porque de noite é noite, e o sol non está, a auga acumula, hai un sistema de acumulación que funciona como unha especie de batería de calor, un sistema de acumulación que vai liberando o calor que acumularon as placas durante o día tamén para o traballo nocturno. O que queremos é minimizar ese impacto e ser cada vez máis sostenibles. Se ademais conseguimos, ojalá, según vayamos depurando as tecnologías, pois a parte de ser máis sostenibles, pois conseguir aforro, pois aforro económico, ser máis competitivos económicamente, pois a iso non renunciamos nunca, como é lógico. A enerxía do sol e dos pellets emprégase para quentar a auga do túnel de lavado de moldes e de palés plásticos da queixería. Tamén para dar a temperatura adecuada á sala de elaboración, na que a climatización é chave para a calidade dos queixos. Nestes meses van calcular a eficiencia enerxética e o aforro que supoñen estas tecnoloxías nas condicións reais de traballo da empresa, para logo valorar se é rendible apostar por elas e publicar os datos na internet. Son 12 meses, polo menos, o mínimo que nos entendemos que temos que evaluar esta tecnoloxía para ter un ano enteiro e ver realmente canto de amortizable ou cantos anos vamos a necesitar en función da inversión que ten este tipo de tecnoloxía. Entendemos que aos 12 meses vamos ter polo menos unha foto fixa de todo o ano na que podemos ver realmente se é máis ou menos amortizable esta tecnoloxía. E aparte, queda máis ou menos un ano aproximadamente para que finalice o proxecto. En ese momento non só vamos a ter os datos que temos nosotros aquí en Galicia, senón o do resto dos socios. Podemos ter unha información xa real. O intercambio de coñecementos é outro dos grandes obxectivos de SusMilk. Precisamente por iso, no marco deste proxecto, FEUGA acaba de lanzar a plataforma greendairy.net. Unha ferramenta, un software para pôr en contacto a proveedores de tecnoloxía con usuarios finais. Entón, proveedores, empresas, centros tecnolóxicos que teñen tecnoloxía para a mellora da industria láctea pódense poñer en contacto dándose de alta e participando nos distintos foros que temos na aplicación, pódense dar de alta e entrar en contacto cos usuarios finais, ca industria láctea que estaría interesada en recibir esas melloras tecnolóxicas. A máis desta queixería, no SusMilk tamén participan a cooperativa Feiraco, que está a probar un sistema de refrixeración novidoso, e a Aula de Produtos Lácteos, que investigan a posta en valor dos residuos lácteos. Son os únicos socios españois que participan neste proxecto de I+D+I, destinado a crear unha industria leiteira máis sostible en toda Europa.